pasaron, pasaríamos. Pasó el invierno, pasó el frío. Y acochado no niño caron da tu parina, y es enamoradino. Pasaron, pasaríamos. Ni es amo ni criado, sobre esa cantiga, con la iludía, escúchalo por enriba del deudarino. Pasaron, pasaríamos. Non sei pensar se non é en galego, a fala querida dos meus herdanos. En galego sono, ou se cadra chore, en galego escribo e espreguizo a alma. Lingua garimosa, cantareira, murmurio no que fala a brisa, que ben combinas nesta terra meiga, de codia verde sangue insumiso. Lingua de gaitas e romerías, cheiras a erva e a choiva mansa, a ondas salgadas e montes recios, a ríos nobres e ribeiras altas. Non sei pensar se non é en galego. Lingua nai e de nai copiada. Orgulloso estou de ter este acento. E da tua riqueza fico enamorada. Foi don Dinis Castro, o cego de Gaibor, que lle ensinou a Luciano a tocar algunhas pezas. E estando nunha daquelas leccións, unha tardiña de maio, o Luciano tocou para o seu mestre unha jota, con moita floritura e adorno, como era propio o estilo de don Dinis, a que non se motivo moito se acumaban o cego barroco. E cando Luciano terminou todo rufo polo ben que lle saíra, escoitou o mestre Rosmaralgo como o seguinte: "Arredemo, e non se me foron de vez os furullos estes que tiñan o queixo." E así ficaron a saber que o violín do Luciano tiña o pezado poder de curar. Non tardou en aparecer á porta da súa casa un cartaz no cal ben se podía ler, en letras ben grandes, o seguinte: "Curaciones con el violino por Luciano Pedrosa, 20 pesos. Boas letras. Asubía un home sucando nas leiras da agra de paxe. Tras dela muller a presiñas, sementa no fondo da canle. Un neno de pelo moi crecho vai diante chamando a parella. Da man pola corda procura levala sempre polo rego. Un paxaro do papo amarelo ao longo da canle peteira, nos graos de trigo vertidos que asoman por riba da terra. Remata cun par de cadullos e bota dereito de rego. Dáxe a miover peiteado do ben que quedou o terreo. Sacude a señora o mantelo, prende un cigarro o labrego, tamén remoen os bois en descanso na mentra sargalla o pequeno.